Bueno, pois nada, adiante Diego e Xián, que son esos creadores do Porradoiro. Explicade Eso aí. é. Bueno, pois que empezo eu se queres, Diego. Pois nada, Porradoiro é unha idea que tivemos para que, bueno, para que estivéramos un pouco máis así en contacto co público, que é como un concursiño para ter durante toda a tempada, que trata basicamente de facer, como o nome di, Porradoiro, de facer prediccións dos partidos do Obra, ir recollendoas todas nun Excel, nunha táboa, bueno, ir vendo clasificacións e demais, e xa o gañador pois levará un pequeno premio que aínda está por ver. Funcionaría da seguinte maneira, é dicir, por exemplo, hai que dicir o gañador do partido, para empezar, eso en caso de acerto gañas un punto. Despois, a horquilla de puntos, o sea, de 1 a 4, de 5 a 9, 10 a 14 ou de máis de 15 que vai gañar o equipo que venza o partido, que te dá a maiores 2 puntos do punto que sumas polo gañador do partido. E ademais, tens que dicir o MVP do Obradoiro. MVP non é o que máis te guste como xoga. Aquí vamos recalcar que é o xogador que máis valoración fai, que tamén sumas 2 puntos. E bueno, e aínda está por ver se añadimos algo máis global da Liga, por exemplo, o gañador da Liga regular, o MVP da Liga, e algo así. Pola miña parte, nada máis. Sí, basicamente eso. Vamos facer unha clasificación xeral. Inda estamos vendo a ver como facemos. Sí. Si poñemos un Excel conxunto e que vaya poñendo a xente as súas porras, ou non sei. Sí. De momento solo se nos Hai na ocorreu eso. elaboración, vamos. Exacto. Sí, o do Ata premio tamén, outubro, algo miraremos aí sí. chulo. Sí. O millor, isto, o sea, é unha idea, eu non hablei con el, pero o millor podemos contactar con Lilbert e que faga unha camiseta ou algo. Sí, algo dixemos ao principio, Mira, creo que que chulo pode estar chulo. E bueno, despois tamén temos así algunha sorpresiña máis, pero bueno, ainda non está de todo organizado, como facer un fantasy así entre a xente, que está moi chulo, a verdad. Eu estive nun o ano pasado e mola moito, a verdad. O Ring Fantasy chamase a aplicación, que non é típico fantasy de que ti tes un equipo, senón son partidos entre dous participantes do fantasy. Sí. Vamos a... Sí, o que fai imos máis valoración gana. Sí, bueno, é como a Liga Real. Hai cupos, hai extracomunitarios, e os titulares creo que, non me acordo como era, creo que suman 110% de valoración e os suplentes un 80 ou algo así, unha cousa así parecida, que está moi chulo. É moi divertido, verdad. É unha liga pechada. O sea, sí. Son os... 18 equipos. Sí, son pódese facer de 12 ou de 10, non sei cantos eran, ou o completo que é 18. Que a ver se se anima a xente, podemos facer o de 18, creo que sí, non vai haber problema. Exacto. Bueno, para crear o equipo, Pois hai un draft sabedes tamén, que mola moito, a verdad. Vamos darlle unha voltiña e... Bueno, pois chamamento a afición para que o faga, hai que facelo. Os que están escoitando, hai que facelo. Bueno, unha vez que actualicen a aplicación, pois subiremos a liga para que suna a xente. Sí. E bueno, por certo, que antes non o comentamos. Bueno, si, Diego. No, di. Digo que ahora que falamos do Porradoiro e todo isto tal, o calendario salía mañán. Sí, pregunteille hoxe a Olga Lorente, que a que dixo que iba a sair o venres e despois, bueno, rectificou. Sí, se nada se torce, parece que mañá temos calendario. Exacto. E falando de calendario, fixemos entre todos os do podcast un porradoiro da primeira xornada. Exactamente, vou mirar aquí as chuletas. Eu tamén. Bueno, eu creo que non o mandei. Eu tampouco mandei. É igual. Pero a ver, di Xián, di. Bueno, eu o teño. Mira, eu creo que a dalle. primeira xornada vai ser Primeiro, Coruña, o noso Valencia. partido. Bueno, o o noso primeiro. No, o noso, se queres. Eu xa vos dixen que creo que vai tocar moi lonxe, e puxen Tenerife Obradoiro.
O máis lonxe que se podía. Mi madre, a Canarias. Para contragafar un poquinho e a ver se toca en casa. Para empezar con derrota. Bueno, Pois eu creo que nos vai visitar o campeón da Liga, o Valencia. Pois eu coido que vamos a xogar contra Andorra, na casa. Mi madre. Eu estou con Diego, non sei se será o Valencia, se será o Madrid, ou o Barça, o Baskonia. Un Euroliga. Eses catro, eu penso. Vai jogando, vai